centro médico de Pontevedra leva 7 anos con este panorama. Goteiras que son auténticas cataratas e que lle inundan o local constantemente. A comunidade non arranxa as tubaxes e a situación xa chegou aos xulgados. Clínica acuática. Hoxe no termómetro. 12:19 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro, e que sí, efectivamente, que parece unha broma ou algo surrealista, pero é o día a día de Iago, un médico de familia moi querido en Pontevedra, que denuncia que xa só lle falta o paraugas para pasar consulta. 7 anos e medio. Ese é o tempo que esta clínica situada en Pontevedra leva padecendo as consecuencias dunhas enormes goteiras que desembocan nas súas instalacións e que converten a recepción e os despachos nun auténtico parque acuático. A orixe do problema estaría nunhas tubaxes da auga da traída que circulan polo teito, tal e como se pode observar, atópanse completamente corroídas. As propias traballadoras do centro teñen que armarse de fregonas e cubos para loitar contra as inundacións constantes. Por non falar do servidor informático, cuberto cunha lona desde hai anos e en constante perigo de colapso. O director do centro, Iago López, denuncia que nin a comunidade de veciños nin o administrador de fincas se fan cargo da situación e só ofrecen parches en lugar de cambiar a instalación enteira. Nestes anos foron innumerables os correos electrónicos que enviaron sen conseguir apenas resposta. En febreiro deste ano, os xulgados deronlle finalmente a razón e unha sentenza obriga a comunidade de veciños a executar a reforma. Mais nin así logra que se poñan as pilas e, mentres tanto, este doutor pasa da bata branca á roupa de traballo e ao chubasqueiro. E do chubasqueiro á protesta en redes sociais e na rúa, todo para que os seus pacientes poidan seguir acudindo á clínica cun sorriso. Sí, cun sorriso, pero, bueno, Óscar, ti fuches ali a comprobar, bueno, pois é así de grave a situación. Contanos, Óscar, que te atopaches? Estamos a piques de entrar na clínica de Pontevedra, na que chove durante todo o ano e xa me están esperando aquí de feito. Moitísimas grazas. De nada. Aquí está porque temos que cubrirnos, amigos, porque chove dentro da clínica. Doutor Iago, por favor. Doutor Iago. Benvindos ao centro médico máis galego de toda Galicia. O centro médico onde sempre chove. O centro médico máis galego. Que teño que preguntarche, Iago, é por que chove todo o ano? Pois é un misterio da física que todavía non hai consenso de por que ocorre, porque a comunidade de propietarios de arriba non sabe todavía por qué, e a administradora de fincas parece que tampouco sabe, porque eu avisei fai 7 anos e medio cando empezou a chover, e todavía non parecen haber encontrado a causa destas filtracións, porque se houvesen ocurrido, se houvesen atopado, eu penso que xa o tiñan solucionado. Seguramente, claro. Ti por eso, porque levas 7 anos queixándote non coa administración de fincas. Exactamente. Por eso agora puxeches xa os cartéis que tes aí na entrada. Sí, porque moita xente di, non, pois eu non sabía que aquí había ningunha goteira. E dice, carai, pois que cada vez que entras no centro médico tes que esquivar isto. E se te asomas a pedir cita, caiche unha gota na cabeza. Eu penso que era bastante evidente. Entón, como pode ser que haya xente que teña miopía, pois dixemos, vamos por aquí un cartel ben grande, apto para todas as agudezas visuais, para que sexan conscientes de que aquí levamos 7 anos e medio con esta goteira. Hai que darlle unha oportunidade porque eu penso que podemos ir facilmente por o 8º ano. O 10 de xaneiro cumpliremos 8 anos con isto. Eu penso que podemos, se nos esforzamos todos, podemos chegar ao 8º ano perfectamente. Desde logo que hai récord. Como é traballar así con estas goteiras? Porque isto non debe ser fácil, non? Pois fácil non é. É un pouquiño, a imaxen que ofrecemos é unha imaxen un pouco pobre, porque o que acabades de facer é o normal cando ven un paciente que ven en cadeira de rodas ou cando tes un paciente que ven con un andador ou alguén que ven co seu rapaz. Teñen que esquivar isto. E se esquivan este cubo, poden caerlle gotas na cabeza, o cual, pois, bonito non queda. Entón, que facemos? Pois ten que ir Susana, colle, abre o paraugas, acompaña aos pacientes para que non lle cae unha gota, e, bueno, penso que a palabra enxebre quedase corto para definir este tipo de imaxe que damos. Desde logo, tal cual co que dixeches antes, esta é a clínica máis galega que temos porque chove todo o ano, pero chuzos de punta temos aquí, Iago. Bueno, temos tido unha caída destas que te cae o Atlántico encima, que temos grabado coa cámara de seguridade algunha goteira das boas, porque aquí temos, hoxe tócanos a modalidade orballo, pero a veces caen chuzos de punta, efectivamente. Pois, compañeiros, esta situación que temos nesta clínica en Pontevedra, agardamos que dentro de pouquiño teña solución
é que non cheguemos a ese récord. Ai, esperemos que sí, é verdade, porque queda bonito facer un récord, pero eu estou disposto a renunciar á gloria a cambio de poder traballar con normalidade. Pois aquí quedamos con paraguas en man, amigos, e coas botas postas. Grazas, Óscar. Bueno, de verdad, Pepo, vaya fenómeno, que xeito de tomarse con humor o que tela marinera. Esta é a xente que vai salvar a especie, digo eu. Non hai mellor maneira de afrontar os problemas que con retranca, sentido de humor e optimismo. Pero, bueno, 8 anos, parece que sí, que é posible que cheguedes, eu animo vos desde aquí, pero de todas formas é o que creo, aproveitando a conxuntura, que non é doado, porque, por exemplo, eu sei que pacientes con reuma pois non irán moitos por aí, polo tema da humidade, non? Que non será... Pero un merchandising facendo paraguas, co logotipo e a publicidade da clínica, eu vexo bastante claro. Ese ollo empresarial de Pepo. Sí, a partir de aí, falando máis ou menos en serio, ainda que vou deixar a Xosé Antón, que é moito máis categórico que a min, isto hai que arranxalo xa, porque senón... Por alusións. A ver, este é un problema que temos os abogados hoxe en día. É dicir, hoxe en día os abogados xa non temos que facer unha boa demanda, facer un bon pleito, ganar ese pleito ou empatalo, xa temos executalo, é dicir, e ter os nosos clientes todos os días dicíndonos cousas, chamándonos e berrándonos a veces, porque non poden entender como pode funcionar este sistema. E este é un caso, hai 7 anos, 8 anos, donde se ganou un pleito, entendo eu, e aparte de ganar ese pleito, ora, para executar ese pleito, vaise eternizar. E ao final, a Administración de Xusticia, bueno, os xueces dan a súa sentencia, punto. Quen nos estamos comendo todo este problema de falta de personal, de falta de medios, de que a xustiza é a última, a irmán pobre do Estado de Dereito, eso sí, presúmese de que hai xustiza gratuita, que o Estado tal, pero somos os pobres dentro de todo eso. Non temos nada que ver con Facenda, por exemplo, os medios que teñen e os medios que ten a xustiza. Bueno, e nós, os abogados, que xa somos os máis pobres de todos os pobres, non? Temos que comernos todos estes problemas. Claro, as cousas do día a día, María, que ao final, claro, aquí o que ten un mérito enorme é como está a tomar aí o doutor este problema, pero claro, dice que tampouco hai moito dereito a que se tome así, agardando o tsunami. Ningún, bueno, é que ten un tema, isto ten unha lectura. Pode ser facelo merchandising dos paraugas, pero tamén pode ser que mude de profesión, que é moi vocacional, e que faga monólogos, porque é unha persoa de verdad, ten unha categoría e unha facilidade que eu iría con paraugas totalmente. Penso que os seus pacientes, de verdad, nunca mellor dito, teñen moita paciencia neste caso con este médico e o médico a súa vez e tal. Hai unha sentenza executable, que é a segunda parte que soe tardar moito. Se non cumpre nin o administrador, nin cumpre a comunidade de veciños, hai que proceder a embargar contas e pagar a un reparador independente que chegue e faga o traballo. Non hai máis, a xustiza si ten medios. Totalmente, solucionalo, porque as risas están moi ben, pero é que están ben da imaxe. Mentres tanto, a empaparse de saúde. Efectivamente. Bueno, e ollo...